estuvo esta semana en Madrid, con Blanco e con Pajín. Desde o Partido Popular de Galicia esperamos que non fixera este viaxe para recibir órdenes en torno ao futuro das caixas. Esperamos que non fora a Ferraz a rendir os intereses de Galicia, pero o certo é, casualidade ou non, que o seu cambio de postura coincide coa súa reunión co alto mando do Partido Socialista Obrero Español. Polo tanto, parece claro que Vázquez está pensando no titular do día seguinte porque realmente non ten un plan concreto sobre a reforma do sistema financeiro de Galicia. E parece claro que entre ese triunvirato Ferraz, Caballero e Vázquez, o que menos manda, indudablemente, é Vázquez. O que evidencia que quen necesita unha fusión é o Partido Socialista de Galicia.